Como isto se trata dunha conversa, por lo tanto non se trata de monólogos e de autoras, senón como dirían os argentinos generais de Luthier, non é un monólogo, son biólogos, diversos triólogos, pois abrimos o turno de intervencións a quen queira facer preguntas, compartillar experiencias semellantes, pódese tamén estar en absoluto desacordo, co que as nosas convidadas dixeron, moderadamente. Claro, para que non se desaparece, se non usamos vela, tampouco se trata de eso. Para aquilo de romper. Primeiro, os parabéns ás tres e os parabéns aos organizadores, porque, bueno, o tema é moi sugestivo e está cheo de posibilidades abertas. Eu veño estes días de participar nun congreso, o Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos en Madrid. E ali o congreso titulábase algo así como, non me acordo o antitítulo, pero decía como territorio, memoria e redes. E houve un par de intervencións, unha delas de Débora Campos, a nosa compañera na academia, e outra de Vicente Araugas, de Madrid, falando un pouco desa enerxía e desa riqueza que Galicia, os galegos e a cultura galega, por extensión, temos que non sempre somos conscientes dela e non sempre temos ben desenvolvida, que son as redes humanas e sociais espalladas por o mundo. E que cando actúan de xeito activo, ben conectadas, producen unha riqueza non só de tipo cultural, simbólico, sino incluso moitas veces económico, de outro tipo, e que, bueno, creo que ese é unha non sei se decir asignatura pendente, ou polo menos capital non desenvolvido ou non suficientemente desenvolvido, e do que non, eu creo que os nosos políticos non son, con excepcións, que hai excepcións, non son conscientes. Na medida en que estamos sempre caneando na área pequena, somos incapaces de ver o pase longo en termos futbolísticos e entón, pois, sempre estamos pensando nas próximas eleccións e non somos capaces de facer un diseño estratégico a longo plazo, a 2 ou 3 xeracións. Pero ese capital galego polo mundo estaba moi vivo, moi presente no encontro da Asociación Internacional de Estudos Galegos, pero moi vivo. Era, por unha banda, o capital dos nosos avós que marcharon polo mundo adiante, pero tamén era o capital dos estudosos da lingua galega que están nas universidades e en centros docentes ou en centros de investigación. E agora, bueno, non afortunadamente, pero, bueno, a realidade é así, e as novas xeracións que cualificadamente están en Londres, están en Bruselas, ou están en Alemania ou en Francia, pois cualificadas e exercendo, e ademais que se conectan a través das redes tecnolóxicas da comunicación, a través de internet. E, por tanto, esa Galicia ten moitas máis posibilidades de vertebrarse, de conectarse, de activarse, da que tiñan na época dos avós de Mirta ou de María Rosa, cando marchaban aqueles barcos, e a saber se volvían ou non volvían, e acababan casando aí de segundas porque había que botar raíces de alguna maneira, non? Eu quería un pouco, as dúas ou as tres, que reflexionarades que vos parece esta idea e este capital se está suficientemente desenvolvido. Cando nós en Buenos Aires, en Brasil, e temos aquí a Mari e a Paco Vila, que desenvolven en Brasil ese proxecto Mar Maior que soñamos un día dende Galaxia, que a idea de fortalecer eses vencellos, eses vínculos, en que medida eso é un soño ou é un disparate idealista de algúns, ou realmente credes que é unha realidade objetiva a explotar, a desenvolver? Yo comparto con Víctor la idea de que está muy vivo esa web humana, está absolutamente viva. En Argentina hay un grupo creciente, en pleno desarrollo, lectores galegos en Buenos Aires, que bueno, está a cargo de Débora Campos y de Andrea Cobas Carral. Bueno, estamos
todavía estamos los del Mar Mayor, que no hemos tirado la toalla del todo. Es un proyecto que, bueno, veremos cuándo será el momento de retomarlo de una manera o de otra, pero los libros existen. Y hay una cátedra creada, es la Universidad de San Martín, que se llama la Cátedra Galicia, dentro del programa Lectura Mundi, que no tiene dinero, pero tiene entusiasmo y hace cosas. El tema de no tener dinero es un mal crónico que creo que en todos los lugares se da. Cada vez hay menos, precisamente porque los políticos no hacen planes a largo plazo y creen que, bueno, son cosas superfluas. Pero como hay muchos que para nosotros son imprescindibles, las mantendremos con dinero o sin él. Así que a mí me parece que sí, que es algo que está vivo, que tiene futuro y que además he visto crecer. Porque cuando yo era niña, aunque había un asociacionismo todavía fuerte en Argentina, lo hubo mucho tiempo, ahora la asociación tradicional es lo que está más bien en decadencia. O sea, esos grandes centros que se han vuelto muy difíciles de mantener, estructuras incluso edilicias pesadas, caras, con muchos gastos, eso sí están en un proceso de declive, porque la generación fundadora ha desaparecido ya. Pero en cambio me parece que ha surgido otro proyecto más dinámico y menos costoso, que es el que están llevando, bueno, creo que la generación intermedia, la que está entre los 40 y los 50 años de edad en este momento, bueno, son los que le ponen más fuerza, los que tenemos más de esa edad, los asesoramos, acompañamos, bueno, ya tenemos nuestros libros sobre esos temas, y sigue una generación incluso más joven, y además lo veo por todas partes, y yo voy y vengo mucho, cruzo mucho el mare tenebroso, que para mí es el mar de la libertad. Estuve el año pasado justamente aquí en Santiago de Compostela por un proyecto Erasmus Plus, que era un proyecto ecuménico liderado por un gallego alemán, Javier Gómez Montero, al que ustedes conocerán seguramente, es un profesor radicado en Kiel, y acompañado por argentinos, Paola Chan, que se casó con un alemán, pero que sigue siendo argentino, gallega, Víctor Ferretti, que bueno, él no es gallego, pero es un argentino, o sea, es de madre argentina y bilingüe. ¿Y por qué nos buscaron a nosotros? Yo creo que a través justamente de la red gallega, de esa red intangible que está en todas partes, que no tiene centro en ninguna parte, pero está de alguna manera en todas, y que arma en los lugares menos pensados estructuras de comunicación, de vinculación, y con temas que son inesperados, realmente, que para nosotros mismos son descubrimientos. Yo, bueno, doy un ejemplo que me tocó participar, pero creo que muchos de nosotros pueden dar ejemplos similares. Antes de empezar el proyecto Erasmus, Gómez Montero armó un coloquio en Hamburg sobre el tema de la devoción jacobea por fuera de Europa. Bueno, Santiago es un símbolo para todos, es un ícono de la cultura gallega. Y bueno, a pedido de él, yo empecé a trabajar sobre la devoción jacobea en la Argentina, que lo que me llevó mucho más allá de la cultura católica tradicional, porque me llevó a encontrar los vínculos del apóstol Santiago con los pueblos precolombinos que lo adoptaron y que lo convirtieron, los quechuas, toda la zona de influencia incaica, que está viva en el norte argentino, en el Tata Santiago, el Padre Santiago, identificado de alguna forma con un sustrato religioso que era precristiano. El Yapa, el rayo. Fueron increíbles las cosas que yo misma descubrí y que, bueno, pude rastrear en libros de autores argentinos como Héctor Tesón, un gran escritor de la zona justamente de la Puna, donde aparece el Tata Santiago como, bueno, una figura simbólica muy poderosa. Me parece que, bueno, así como apareció eso en Argentina, aparecerá en Inglaterra, aparecerá en otros lugares del mundo, y bueno, yo creo que es un fenómeno de la expansión.
y que Galicia es una constelación, es una verdadera constelación planetaria. Va mucho más allá de un lugar acotado en el espacio y en el tiempo. Así que yo por lo menos soy entusiasta, realmente por eso estoy aquí, por el entusiasmo y el agradecimiento, la celebración de la multiplicidad de territorios y el enriquecimiento de las identidades, que creo que es un fenómeno que Galicia tiene de manera única y privilegiada por haber sido un pueblo de semejante expansión migratoria. No todos los pueblos, no todos les pasa esto, no todos tienen esa visión ampliada del mundo. Los gallegos sí, y es una bendición y es algo extraordinario que la tengan. Así que, bueno, sigamos en esto. Eu creo que, sobre o que dis, Víctor, eu creo que hai tres dimensións, non? Unha é a dimensión individual, que é o que cada unha de nós pode facer, sobre todo, que se facilita moito a través das redes sociais, non? Eu, a última vez que fun a Bos Aires, que foi o ano pasado a feira, quedei moi gratamente sorprendida da sorpresa que supuxo para os nosos políticos, non? Que a xeración dos xatos netos, incluso bisnetos, de galegos, pois ten un coñecemento directo do que é Galicia, iso constitúe unha anulación absoluta de todo o discurso que procedía de aquí, non? Entón, eu creo que nese sentido as redes sociais e todo ese mundo virtual, non? que nos aproxima tantísimo, pois é moi útil. Logo está a dimensión medio colectiva que se pode levar adiante con proxectos como Mar Maior, non? Que efectivamente son un empeño en darlle forma, non? E cabida a toda esa cantidade, esa rede de xente a que ao mellor efectivamente unha vez que se está perdendo ese asociacionismo tradicional, pois efectivamente igual necesitan, non? Como un novo faro, quizás máis actualizado, como pode ser un editorial ou un proxecto cultural xeral. Pero eu creo que ninguna desas dúas dimensións ten nin o máis mínimo viso de éxito se non hai un compromiso institucional para darlle un camiño. E iso, aquí non só non temos o compromiso institucional, sino que temos casi o compromiso polo contrario. Creo que non interesa realmente que esas redes de galegas e de galegos, tanto dunha beira do Atlántico como a do outro, teñan nin relación, nin un faro común, nin un obxectivo, nin a vontade de seguir construindo a identidade desde ese punto de vista. Creo que non o hai porque non interesa, porque son moitos, claro, efectivamente. De repente se modifica por completo o panorama ideolóxico, o panorama político, o panorama electoral, creo que temos experiencias sobradas sobre iso, e, polo tanto, é unha pena, pero é así. O que pasa é que eu sempre digo, claro, as galegas e os galegos do Alén Mar pois non teñen a culpa de que os galegos e as galegas do Alén Mar sexamos como somos e votemos a quen votamos. Eu creo que tamén cada pobo ten os políticos e os gobernantes que merecen. Eles tamén votan a quen votan. E eles tamén votan a quen votan, sí, pero a nos afecta menos. Eu non teño interés en votar o terrorismo. Eu tampouco. Bueno, un pequeño detalle. Yo hablé de la cátedra sobre Galicia en Cuba y mencioné la Feria del Libro completa, que es una feria muy importante en América Latina dedicada a Galicia, y yo creo que allí sí hay un apoyo, yo diría más que institucional, un apoyo estatal a todas estas cuestiones, porque acuérdense que nuestros presidentes eran descendientes directos de gallegos, y entonces, bueno, ya el actual, el nuevo, también. Entonces, bueno, yo creo que en La Habana es como si fuera una misma familia. Así que yo pienso eso. Lo que pasa es que con la red de internet es un lío por el bloqueo yanqui que no nos deja llegar a las cosas del internet. Hola, buenas sois. ¿Escuchad bien? Bueno, para quien no me conozcan, son los de arriba. Para os que me coñezan tamén sigo sendo los de arriba. Nada, vou abundar no que falabades antes, tanto María Rosa como Víctor, como Irma.
Eu teño as miñas netas estudando en Bos Aires, unha ten 3 anos, a outra 5, que falan galego, van o Santiago Apóstol, que cada semana, cando falamos polo Skype, me contan novas palabras que adquiriron do galego, e son a terceira xeración. Pero isto non foi sempre así. Non sei se ti, María Rosa, lembras na tua infancia, porque eu, porque evidentemente son filla da diáspora galego-asturiana, no Río da Prata, nací en Montevideo, pero viví 20 anos en Bos Aires, os peores pola situación política, me refiro, ¿no? Que pode ser galego ou galega non era unha cousa moi apreciada, todo o contrario, ¿no? Creo que fomos conseguindo moito a través do tempo, a través da constancia, da persistencia e de manter eso que nun documental que eu fixen ali, as mulleres dicían: nós temos a obriga por estar aquí e por representar o que representamos, de ser aínda máis galegas e máis galegos dos que quedaron ali, ¿no? Entón, pois, creo que é unha débeda mutua, porque nin Argentina recoñece o aporte da galeguidade, non o recoñeceu oficialmente, é unha das colectividades máis, e non é unha máis das colectividades, é unha colectividade fundadora do espírito, da forma de ser da xente na Argentina. Nin aquí se recoñece o que a diáspora pode facer e pode producir, nin hai un traballo conxunto do que nos podamos beneficiar todos e todas aquí e alá. Entón, non sei cal é a vía, porque xa sabemos que por la vía política témolo mal. Non se trata, Xosé Manuel, de importar o peronismo, é unha cousa peor, é un macrismo, é aínda bastante peor. O que Era unha brincadeira. pero é que o que está a pasar en Argentina non é un chiste. Entón, pois nada, que somos xente que pensamos, non? Que conclusiones sacamos, que podemos facer nós, como podemos incidir para que a historia fragúe de outro xeito. Como argentina, estoy acostumbrada y lo habrás vivido en carne propia, a que en general la institucionalidad sea ausente en el mejor de los casos y hostil en el peor de ellos. Entonces, tenemos un gran entrenamiento para luchar solos. Al menos eso hemos hecho los investigadores y escritores, creo que toda nuestra vida. Sumar voluntades en iniciativas personales, que creo que están dando su fruto ahora, porque en efecto, tal como lo dices, ser gallego hace 30, 40 años no era precisamente un blasón nobiliario. Por el contrario, la cultura gallega era ignorada como cultura por la mayoría de la población y por el imaginario oficial, era desprestigiada, los gallegos se conocían sobre todo por ser objeto de chistes, y aún los mismos gallegos descendientes, muy numerosos, muchas veces no se autorreconocían como tales. Por eso a mí comparo en un movimiento un poco audaz, pero creo que es cierto, a los gallegos fundadores de la Argentina con los indígenas también fundadores de la Argentina, que siempre estuvieron en la historia nacional, en todas las guerras, participaron en todas las guerras, fueron sujetos históricos activos, y se los ve sin embargo en el imaginario oficial como fósiles, que hubieran pertenecido a una era geológica anterior, y no es así. Con los gallegos falta la deuda que tiene la Argentina con nosotros, es que falta, como acabas de decir, el reconocimiento oficial de esa identidad fundadora en el imaginario argentino. Eso empieza a aparecer cada vez más en la literatura de memorias, que cada vez hay más, incluso, una idea que había surgido para una editorial como Mar Mayor había sido la de constituir un nicho dedicado a la memoria de Galicia en la Argentina y sus múltiples expresiones, que son muy ricas hoy día. Hubo una ponencia excelente en el Congreso de Estudios Literarios Hispanoamericanos en el que participamos, de Mariela Sánchez, una investigadora joven argentina de la Universidad de La Plata, sobre precisamente cómo empiezan a surgir memorias de personas de mediana edad
que se refieren a experiencias de sus propias familias, a veces son personas un poco mayores, no necesariamente escritores profesionales. Todo eso es un acervo que se va juntando y hay una voluntad de autorreconocimiento que es cada vez mayor y cada vez más generaciones letradas con preparación formal que se están incorporando a esa red de memoria, esa red de identidad. Yo confío mucho en eso porque me acostumbré a fuerza de palos de no esperar apoyos institucionales. Si hubiera esperado apoyo institucional no hubiera hecho nada de lo que hice. Realmente, está bien, he tenido una institución madre que es el Consejo Nacional de Investigaciones de la Argentina, que tuvo momentos buenos y tuvo momentos malos. Está pasando un momento malo, lamentablemente, esperemos que vuelva a tener uno bueno. Pero es un país hostil, es un país difícil de vadear la Argentina, de vivir ahí. No opino sobre la realidad de Galicia política porque no vivo aquí dentro, no puedo opinar, no me considero, bueno, sería una copilada de piedra, realmente no puedo saber lo que están pasando ustedes, no lo vivo en carne propia, pero me parece que debemos animarnos a las redes, las de vinculación personal, de los intereses comunes, las iniciativas propias, ¿no? Y bueno, y luchar para que de alguna forma esas redes empujen a las instituciones. Eso es lo que tratamos siempre de hacer en Argentina. Y al final uno tiene cierto éxito, no digo mucho éxito, pero cierto éxito sí. Siempre se consigue alguna institución, alguna publicación, alguien que apoya. Bueno, es muy esforzado, pero bueno, en cierto sentido, no en el peor de todos, será un estigma que los gallegos hayamos nacido para trabajar, pero bueno, también eso nos ha servido para sobrevivir en situaciones de adversidad. Así que, no sé, es lo que tengo para comentar como experiencia colectiva sobre estas cuestiones. El proyecto de los gallegos en el imaginario argentino, ¿dónde surgió, José Manuel? En el Café London. Estábamos hace más de 10, qué sé yo, como 13 años hace de esto. Sí, no más, fue después del 2000, otro desastre argentino, fue en el 2002, por ahí, que estábamos en la ruina total, porque, bueno, había que estar en ese momento, con el país en bancarrota completa, discutiendo con José Manuel Núñez Seijas qué se podía hacer, porque faltaba un libro, y eso a mí se me había ocurrido hacía tiempo, y a él le pareció una idea fantástica. ¿Por qué no hacer un libro sobre los gallegos en el imaginario argentino? Porque no lo había. Y ahí nos reunimos con Ruy también, con Ruy Farías Iglesias, después se sumó Marina Guidotti al proyecto, y el libro salió con una financiación básica, pero suficiente en definitiva, porque teníamos mucho entusiasmo, del Consejo de Cultura Galega, que nos financió durante 3 años, 3 o 4 años para hacer el proyecto, y lo publicó la Fundación Barrié de la Maza. Y hoy se convirtieron, en definitiva, bueno, no es tampoco un mito, pero en definitiva es una obra de consulta que existe. No había un libro así. Y surgió en el medio del desastre. Entonces, bueno, al final yo soy forzosamente optimista, porque en ese sentido, de que los proyectos a pesar de todo salen, porque la vida me ha demostrado esas cosas. Sí, só un apunte, non é por ser insistente, pero eu quero insistir nunha cousa. Unha cousa é a tentativa persoal e a capacidade que teñamos para poñer remendos, e outra cousa é a capacidade de imaginar todo isto seriamente desde unha visión de Estado. E porque eu creo que efectivamente a diáspora galega no mundo require unha visión de Estado, porque é costosa. E de feito puxo Luz, que por certo Luz creen que che poño cara, que somos amigas virtuais, puxo Luz un exemplo que a mí me parece diáfano, de que cando realmente as cousas se fan ben institucionalmente, teñen unhas consecuencias abrumadoras co paso do tempo, e o Santiago Apóstol. O Colegio Santiago Apóstol, a calquera galego que pisa ese lugar é que é absolutamente abraiante. Eso non é produto da vontade persoal de uns poucos, eso ten un apoio institucional decidido, e ademais sigue tendo, hai que dicilo, non a mellor todo o que sería desexable, que probablemente sería desexable máis, pero creo que todos sabemos que o Colegio Santiago Apóstol podería estar pechado hai tempo, e non está.
Entón, a eso me refiro cando falo de vontade institucional de facer cousas e, ademais, non creo que debamos ignoralos, que as institucións as pagamos entre todas e todos, non son deles, son nosas. Entón, non sei por que eles están decidindo ni siquiera de forma transparente, non? Que é o que atinse, non? A política galega no exterior, pero non sei se hai unha política galega no exterior e, sobre todo, non sei se hai unha política cultural galega no exterior, non? Tanto para nós poder proxectarnos alá como para conseguir esa visión de alá para aquí. Por iso son tan insistente en que todas esas dimensións non son nada sin iso, porque iso tamén somos todos. É dicir, a política non é o politiqueo, a política é ser capaces de proxectar ese tipo de cousas. E por desgraza non hai, vamos, e iso que con Argentina ainda hai algo, pero claro, cando unha intenta ver se hai algo referido, é que Europa, algo que é tan fácil con a Unión Europea, pues é casi cero, ¿no? Entón, é unha verdadera mágoa. E non digo máis que... Vale, eso sí. Perdón por la insistencia, pero hay que caer o que vienes de decir, necesito comentar. Esquecemos habitualmente que todo este territorio sentimental de liñaxe persoal e colectivo que é ser galegas de segunda, terceira xeración e lembranza dos ancestros e das ancestras, a día de hoxe ten unha responsabilidade engadida, e é que temos recoñecido o dereito á cidadanía. Isto non é unha expresión poética, isto é unha realidade administrativa e política. Quere dicirse que quen se chame e se sinta galega e poda demostrar que tivo un avó ou unha avoa que en algún momento foi galega e marchou, se registra e pode votar aquí. Esta circunstancia non se dá en todos os países que teñen diáspora. Por lo tanto, no caso galego é unha circunstancia que ven moi a conto tratar, non é tal vez hoxe o día de tratarlo a fondo, pero sí que se pode mudar e intervir na realidade desta Galicia concreta europea desde as outras Galicias. É un número moi importante porque hai 400.000 persoas inscritas nos censos para votar no exterior e somos unha poboación de 2,5 millóns, é dicir que a proporción é tan abrumadora que verdadeiramente estamos compartindo o mesmo proxecto de país. A cuestión é, e o plantexaba, creo que moi oportunamente Víctor Freixanes, que agora, pola vía das redes, se poden crear, xa non direi que familias virtuais, pero sí colectivos virtuais que efectivamente comparten información e deben de compartir, esta é a minha opinión moi persoal, sentirse corresponsables, porque a cidadanía non é un dereito que dá cousa solo, tamén demanda de quen exerce ese dereito deberes. Que deber pode ter o cidadano ou a cidadana que, sendo galega e residindo na Argentina, que lle pode devolver a Galicia? É unha cousa que está por discutir, é algo do que non temos falado, pero é algo que pode ser, evidentemente, pola vía da cultura atopamos resposta, pero non temos aberto ese debate. E eu creo que é unha situación nova, e a mí me parece que iremos falando disto devagar, penso que desde o Consello da Cultura podemos establecer moitos momentos de diálogo e de discusión, pero convén que teñamos esta ollada aberta, porque somos igualmente ciudadanos, as que están alá, as que están acá, sempre cando podan estén inscritas no censo. E non é unha cuestión máis que non falamos. Hai aquí unha muller a quen as súas compañeiras e compañeiros en Cuba di que cando se fala de mulleres saca un machete. Chámase Mirta Diagne. Ten que ter moito cuidado cando se fala, porque con ela non se pode xogar, é académica da lingua e maneira experta. E non quería deixar pasar esta ocasión sin facer algún comentario tamén da imaxe das galegas, porque a imaxe dos galegos, en sentido xeral, está clara, pero hai unha imaxe das galegas que está por escribir e por narrar e que ten moito que ver con historias terribles como as da trata e tráfico de mulleres que desde finais do século XIX e durante moitos anos foron carne de canon, como son agora mulleres procedentes de outros lugares, sempre coa cuestión da pobreza como argumento para facer algún tipo de explotación. Simplemente apuntalo, é que en Cuba hai unha experiencia impresionante que é a de Hijas de Galicia, que é a primeira asociación no mundo fundada para atención ás mulleres prostituídas, que se crea en 1919, que ten que ver co feminismo cubano de maneira importante, que funda unha muller mindoniense
dentro do ámbito do centro galego onde as mulleres non podían recibir atención sanitaria, ni podían recibir instrucción. Eran centros feitos para os varóns. E as mulleres, que supoñen o 11% de todas as migrantes naquela época, non tiñan ningún tipo de atención e se organizan pola súa conta, coa axuda do feminismo cubano. Creo que é unha historia tan interesante, tan apaixonante, e agora que digamos que temos en común a través das redes unha conexión tan grande de todos os movimentos feministas, sobre todo que compartimos historia e moitas cousas máis, que me parece que é algo que deberíamos de botar na xenda, e con isto, por a miña parte, remate. Moi ben, moitas grazas, José. Máis intervencións, máis... A mí gustaría explicar a Paco e a Mari que teñen unha experiencia en Brasil por aquilo de abrir o xogo máis alá de Buenos Aires, non? Que parece que estamos nada máis Sí. Bueno, de Buenos Aires e de Argentina necesariamente. Eu, personalmente, o meu bisavó foi para Cuba e o 80% da miña familia para Buenos Aires, para Argentina. Entón, estou moi identificado con eso e con Brasil agora porque eu agora son un emigrante moderno en Brasil e Marisa é filla de galegos ali en Brasil. E a nosa experiencia aí, en ese ámbito. Entonces, aquí hai moitos frentes abertos, claro, o frente institucional. Eu non podo decir que non haxa axudas. O que pasa que as axudas igual non están ben enfocadas, son axudas moitas veces asistenciais, donde tú podes conseguir, se eres un emigrante, un descendente, e non tes para medicamentos que a Xunta ou que o goberno central axude en ese sentido. Non é suficiente. Cando tú deixas que un hospital como o pasou en Argentina caia, cando deixas que o hospital de Salvador de Bahía peche, como pasou hai 3 anos, cando deixas que o centro galego de Buenos Aires este, en fin, condenado, e todas as institucións, ¿no? Entón, eso nos fai pensar que hai unha emigración antiga que está desaparecendo e que non hubo un plan de transmisión. Agora, nós estamos enfrentándonos a unha realidade desas terceiras generacións, donde só nos dá a impresión de que podemos actuar desde a cultura. E aí é onde non hai suficientes apoios, eu creo. O Consello de Cultura Galega apoia. Hai iniciativas de rescate desa memoria dos que foron os primeiros emigrantes que nos van a enseñar, van a deixar aí un poquinho escrito todo o que foi. Pero non temos realmente unha boa conexión con esas segundas e esas terceiras generacións. Non temos nada que ofrecer, máis que non sexa no ámbito, institucionalmente, me refiero, empresarial. Entonces, tal vez teñamos que pensar en estrategias que xunden as dúas cousas. A parte cultural con esas iniciativas empresariales, porque é o único refugio que temos desde a nosa experiencia. Nos temos que ter unha empresa, temos que sufrir unha empresa para poder estar vinculados culturalmente e ter algún tipo de saída económica, mentras que as grandes empresas, mentras que a Xunta de Galicia e o goberno central só están atendendo a esa parte empresarial e non a cultural. Entón, me refiero a que tal vez teñamos que pensar en como actuar en esas terceiras generacións, atraéndoas, non só con traballo en Galicia, con esa estrategia do retorno, que en fin, a mí me parece complexa, que traer esas terceiras generacións, que esa nova fórmula, non sei que vos parece, se adecuada, se non, pero parece que todos os esforzos van por aí. Entonces eu creo que, basicamente, pola nosa experiencia, creo que hai unha relación emocional con eses primeiros emigrantes, pero non hai unha relación efectiva, non hai estrategias efectivas para eses netos e eses bisnetos que emocionalmente están vinculados con Galicia, pero non teñen realmente onde apoiar os pés a hora de manter unha relación. Eso. Mira, algo tan simple como a política de traducción.
eu tive hai pouco unha experiencia que me fixo ver como é a realidade. Claro, nós temos que acatarnos de que fora de casos concretos como os rapaces e rapazas que estudan no Santiago Apóstol, en xeral xa non teñen un contacto coa lingua. A mellor en Argentina, bueno, pero se non vayamos a lugares onde se fala inglés ou por Europa adiante, non? As editoriais, tanto de América Latina como de Europa, no momento en que se les aparece con un texto en galego, o primeiro que preguntan, e mellor se encanta, ou incluso que o texto xa traducido ao castelán, o primeiro que preguntan é se hai algún tipo de axuda pública para traducir este libro e para editalo fora. E o que hai é mínimo, absolutamente mínimo, é máis que insuficiente. E iso é algo moi sinxelo, é facer un programa de axudas, igual que se destina unha pasta a cousas vinculadas coa agricultura que todos podemos, incluso olvidar se son imprescindibles, pois tamén se pode destinar aí. É dicir, hai un nivel de decisións que se poden tomar e que non requiren un investimento tremendo e, sin embargo, tería unha consecuencia fundamental, que sería o espallamento da cultura e a atracción desas novas xeracións a que coñezan a cultura que se está facendo, porque hai unha cousa que é así, un mozo de 15 anos porteño, pois ten moito máis que ver, xa non digo comigo, pero, non sei, con calquera autor ou outra que está facendo literatura xuvenil aquí que con Otero Pedrallo, por poñer así exemplos moi extremos. E, sin embargo, non hai ningún tipo de política nin para un nin para o outro. Entón, a iso me refiro eu cando debe haber unha... É que hai algo que non hai, que é un programa de expansión da cultura galega no exterior. Eso non existe. E, sin embargo, sí que está entre os cometidos da Consellería de Cultura. Pero eso se obvia, nunca se creou unha institución para iso. Desde o momento en que non hai un amparo institucional, non hai xustificación de axudas, non hai xustificación de destino, porque do que falamos é de diñeiro. É que sin diñeiro non se fai nada, por pouco que sexa, creo que falta algo mínimo. Entón, para mí ese é o problema, para a cultura en concreto. E quen diga a traducción de libros, di para a edición de música, porque claro, é que ás veces cando falamos de industrias culturais non falamos de cousas moi importantes, os arancéis, o que costa mandar un paquete de libros a Cuba. É dicir, hai un montón de cousas que son como se non existiran, porque realmente da igual. Ese é o tema. Nese sentido, nós tamén temos aí unha pequena experiencia que apuntou aí Víctor, que é esa iniciativa de Mar Maior, que empezou en Argentina e despois decidimos intentalo tamén en Brasil. Hai moitos galegos ali, é o segundo país do mundo que máis emigración recibiu de España, e en Salvador de Bahía, sobre todo, o que máis coñecemos, prácticamente o 90% é galego. É dicir, que son 10.000 galegos que están ali no nordeste. Nos fixemos ali, temos unha editorial ali, e xunto con Mar Maior editamos ali 14 libros traducidos ao portugués brasileiro. Claro, o esforzo é desde unha pequena empresa, humildemente, presenta ali 4 libros, Mar Maior pon todo o que pode, e sí que houve un amparo, non vou decir que non, por parte da Xunta para facer a traducción de Europa e da Europa, pero despois que ese pequeno amparo tense que ver rodeado de todo un exército de pequenas empresas e de grandes esforzos, porque nós conseguimos, claro, hai que chegar alá, se a Europa entra na xogada, podes facer unha promoción ali, senón é imposible. Os traductores cobrarán que será o mínimo. Nós temos que colocar os libros ali, sabendo que non é algo que nos vai a dar cartos, sino que nos vai a dar sencillamente unha ariete máis para manter ese vínculo con ele. Entón, o que non podemos desvincular esa necesidade de traballo empresarial, de personas que están traballando, e pensar só en términos, non sei, culturais, efectivamente. Pois o esforzo é desas pequenas empresas que estamos aí intentando manternos nese mundo cultural. Algo das súas, non vou decir que non. Pero son mínimos. Non son suficientes. Sería injusto decir que non hai axudas para a traducción porque asumo, ou que non hai axudas para editar, por exemplo, unha revista, porque hai, ou que non hai axudas por parte do Consello porque existen. Ahora, non son suficientes
para ese reto que temos que manter un vínculo E non pode recaer, a promoción da cultura, a tradición dos libros e sobre todo esa introducción dos autores de aquí e ali non pode recaer sobre as empresas. Eu creo que é un programa político, non pode ser que unha empresa, esa bolsa, esa galaxia, tenha que asumir todo ese custo, porque non ten por que ser capaz de asumirlo, porque é un custo engadido exagerado, non? E se supón que o que se recibe é un capital simbólico que ten que interesarles outros puntos de vista que non son capital económico. Por lo tanto, non é desexable, porque ademais é que así está abocado ao fracaso calquera tipo de proxecto. É dicir, non pode ser que o investimento total de todo iso, ni sequera da maior parte, pertence ás empresas. Porque é que o investimento da agricultura, pois eu poño o exemplo, o investimento da agricultura é unha porcentaxe elevadísima do Estado. Entón, por que a cultura non é agricultura así? Bueno, xa sei que hai motivos para justificalo, pero eu tamén teño motivos para justificar que a cultura, e sobre todo a cultura no exterior, sí que necesita ese amparo. Todo o que se fai fora de un país necesita un nivel de investimento que nin Zara é capaz de asumir. O sea, se Zara recibe axudas, polines, non de aquí, pero dos países onde vai. Por lo tanto, é que iso hai que plantexalo. O que pasa que, se non me interesa, pois, a mellor temos que preguntarnos por qué. Se nós temos que ser capaces diso, pero non temos que ser capaces de convencelos a eles de que teñen que facelo de outro xeito, pois a mellor temos que cambiar de estrategia. Eu creo que temos que cambiar de estrategia. He escuchado con mucho interés todo lo que se dijo. No quisiera haber dado la impresión de que creo en mesianismos mágicos de seres individuales, en absoluto. Pero creo que sin esa voluntad previa de seres individuales tampoco avanza nada, porque también los políticos, me imagino que hay unos más receptivos que otros a escuchar lo que tenemos para proponer y para decir. Solamente quise dar de alguna manera un mensaje de esperanza, viniendo de un país donde es muy adverso en general la cuestión de lograr fondos para proyectos que se sustenten en el tiempo. Porque la Argentina cambia de orientación y de viento a cada rato, es realmente muy difícil y solamente la perseverancia personal puede mantener eso. No sé, se me ocurre que quizás como fruto de esta reunión, a lo mejor parte de las personas que estamos aquí convocadas, quizás podamos armar un plan, una serie de propuestas que se acerquen a las plataformas políticas. Porque estamos hablando en el aire, en definitiva. O sea, me parece que habría que bajar a la tierra sus objetivos de qué se quiere, para qué se quiere y a quién se le pide. No sé, en Galicia, en Argentina, de manera limitada, y ya digo, trabajosa, en la ciudad de Buenos Aires, por ejemplo, existe una estructura que se llama de mecenazgo. El mecenazgo implica que se pueden presentar al gobierno de la ciudad de Buenos Aires proyectos que necesitan sponsors. Algunos son seleccionados, otros no. Cuando el gobierno acepta que esos proyectos sean sponsoreados, lo que hace, lo que hacen las personas que proponen es, una vez aprobado, buscar los sponsors, cuyo sponsoreo va a consistir en que el gobierno de la ciudad les descuente impuestos. En vez de tomar esa contribución para las arcas del Estado, permite que las empresas la destinen a ese proyecto cultural que se les propone. No sé si eso existe acá o no existe. En Argentina no es algo maravilloso, pero existe. Gracias a eso se han publicado libros. Bueno, yo he participado en algunos proyectos, por ejemplo, un libro de arte sobre feminismo, muy hermoso, hecho por escultoras, y cosas que no son comerciales. Y se hacen gracias a que el gobierno les permite derivar esa cantidad de los impuestos. Pero tenemos que tener, a mí me parece, antes de seguir avanzando, ¿qué se quiere hacer? ¿Qué se quiere hacer? ¿A quién se le puede pedir y dónde están los recursos? Bajarlo a lo concreto, ¿no? A lo mejor después con Inma podemos seguir carteándonos y hablando, es decir, hacer una lista de objetivos, que es la única manera, ¿no? ¿Y a quién le vamos a pedir? En Argentina no podemos pedir nada a nadie en este momento, gracias a que subsistamos. Pero por en Galicia sí existe la posibilidad, a lo mejor, de pedirlo. Siempre hay que recordar también que los fondos del Estado vienen de contribuyentes, porque vienen de impuestos. Entonces, a ver, ¿cómo hacemos para que
esos impuestos se deriven a la cultura. A lo mejor seduciendo a las empresas para que sean mecenas. Bueno, aquí leva a lei de mecenazgo, leva en stand-by 10 anos, o sea que... Pero para o próximo Xacobeo non debe exención. Sí. Exención para patrocinios y mecenazgos. Que tendrá que ver con Xacobeo, evidentemente. Non necesariamente co Camiño de Santiago, pero sí con cultura. Habría que pensar. Víctor, ¿qué querías decir? No, eu quería só, porque además dos que estamos aquí, así moi interesados, se cada alguén está escoitando todo isto en algún lugar do mundo, sempre queda. E hai algunhas ideas que me parece que xeron aquí que a mí, desde o meu punto de vista, parecenme importantes. E xuro vos que levo matinando nisto, eu casi que, non sei se 30 ou 40 anos da miña vida profesional. Primeira idea, a cultura pode ser un cemento fundamental para cohesionar colectivamente as sociedades, mesmo por riba das fronteiras físicas e administrativas desas sociedades, e mesmo por riba das diferencias ideolóxicas e políticas moitas veces, si se fai con unha certa inteligencia e sin sectarismos, claro. Entonces, por lo tanto, eso requiere unha visión tamén da cultura integradora, e creo que nese aspecto hai xente abondo que está nesa dirección. Segundo, a cultura é un activo económico e, por tanto, a partir desa idea da cultura como cemento e tamén como factor de socialización, son factores que potencian e multiplican os efectos de produtos non exactamente culturais, pero que son enriquecidos pola cultura en mercados internacionais, interiores e exteriores, pero sobre todo no mercado internacional. Terceiro, a idea de Galicia e o produto galego, recoñecendo que hai 30 ou 40 anos tiña unha imaxe que era, tamén temos que recoñecer que en 40 anos esa imaxe mellorou poderosísimamente dentro de Galicia e fora de Galicia. Eses avós nosos que marchaban cunha man diante e outra detrás, cando nos imos petar en Buenos Aires, por exemplo, ou en Brasil, en São Paulo, ou en Salvador de Bahía, ou en México, por exemplo, na Asociación de Empresarios de México, e falamos de Galicia, estamos falando de Europa, estamos falando do euro, estamos falando do diseño, e incluso estamos falando dun cinema que recibe Óscar, porque Mar Maior, ao final, pasa ali tamén por cinema galego, podemos discutir iso. Bueno, quero dicir que a cultura é un elemento fundamental e dunha enorme potencialidade económica, cultural, simbólica e política. Ora, concordo totalmente co que di Ima. Sin un discurso político, sin unha estrategia política que poña todo isto vertebrado en movimento e que o dote de recursos, que se cada non teñen que ser de entrada 1000, poden ser 10 ou 100, e logo saberemos como vai, pero nunha dirección e cunha estrategia de integración e de eficacia e consciencia exterior, pois claro, iso todo queda perdido no voluntarismo idealista de 4 ou 5 dos que estamos aquí. No Consello da Cultura Galega moitas veces falamos de que podría ser esta unha institución para proxectar a cultura galega no exterior, e aquí hai persoas como Porteiro ou como Xosé Manuel que saben de que estamos falando. É dicir, esta podría ser unha gran ferramenta para potenciar esa cultura galega como de realidade de aperturas en sectarismos. Claro, se convertimos esa política exterior no clientelismo para obter os votos para as próximas eleccións municipais, autonómicas ou xertas, estamos perdidinhos. É dicir, imos mal, porque ali tamén hai aquelo, como decía Celso Emilio Ferreiro no País dos Ananos, bueno, como decía, perdón, Luis Xoane contestando a Celso Emilio Ferreiro, Celso, que ti queres ver aquí algo que é igual que ali, é dicir, a Galicia de América, pois tamén é a Galicia de Galicia. E logo hai unha resposta que a mí me gustaría deixar, porque viaxando, isto outro día, así de memoria, fixeros, neste encontro de Madrid había profesores e profesoras de Londres, de memoria, San Petersburgo, Lovaina, Padova, París, Nova York, Maine, Buenos Aires, Dublín, Brasil, Uruguai, Heidelberg, ese non me entendo nin a miña letra, Lisboa e Varsovia, que creo que vai ser onde se celebre dentro de 3 anos o próximo congreso. É dicir, eran 250. Bueno, cuidado, e moitos deles non eran galegos, pero sabían de Galicia, tiñan idea de Galicia, e ademais mandan aquí alumnos
A Real Academia Galega celebra todos os anos, en colaboración con o Museo de Santiago, en fondos estas xornadas desde hai 30 anos, me parece, e este ano había 90 alumnos de todas partes, dos cales un 20% pagan eles a matrícula e a estadía, e non é unha matrícula e unha estadía barata, porque, bueno, a matrícula é baratiña, pero a estadía estar aquí, pois é estar aquí. O próximo 24 de agosto recibimos na Academia a promoción do Colexio Apóstol Santiago. Estedes invitados e queredes vir, ás 5 da tarde. É unha alegría velos entrar, seguro que van vir aquí ao Consello da Cultura Galega, porque veñen e descubren unha Galicia que a eles tamén os abraia positivamente, é dicir, esta é unha Galicia moderna, é unha Galicia que ten Carlos Núñez, Cristina Pato, Milladoiro, o cinema do que falei antes, o diseño, artes plásticas, é unha Galicia que está no mundo e que non está no mundo agochada e con complexo de inferioridade. Entón preguntaba a Lidia, que facer? Luz, non? Que facer? Pois mira, eu non teño aquí facer, é dicir, tomar a iniciativa, e isto é unha liña de María Rosa Lojo. Non esperar a que nos digan ou a que nos dean recursos, senón facer. Podemos facer en pequena escala. Poñemos o exemplo de Mar Maior porque o maduramos moito, e é certo que nas circunstancias económicas hoxe no Brasil e nas circunstancias económicas na Argentina, pois démolo paradiño, quieto, espera, pero non morto, está esperando. 11 títulos que están publicados en Buenos Aires, 4 títulos que están publicados en Brasil, xa casi 6, porque... xa casi 6, bueno, irmos ver tranquilos, é dicir, son dos que creo que non hai por que ir a 200 por hora, podemos ir a 10 por hora, pero ir na mesma dirección, e avanzar aglutinando e sumando esforzos individuais e cando pidamos, pedir cando temos a cousas feitas e avanzando, a marxen non contra as institucións, que non podemos, senón a marxen paralelo ás institucións. E remato cunha idea, que María Xosé Portero me vai entender moi ben. Eu creo que Xosé Manuel e Eduardo Marós tamén. Cando creamos os premios da crítica de Vigo, aquel era un disparate. Saíamos a pegar os cartéis cunha man diante de atrás e Alonso Montero negaba a saber porque decía que él xa non señor catedrático e él non saía a pegar cartéis. Pero, con todo cariño a Xesús que valoro. Pero saíamos, era un disparate. Era aquela famosa declaración de Vigo é un ermo intelectualmente triste. Leváronos a comesería, por iso. Bueno, e éramos uns pirados. Hoxe é unha fundación estable que convoca todos os anos e que as institucións públicas xa non poden decir que non. Xa podemos petar ali cun proxecto consolidado que naceu desde porque a primeira CEAS paga o seu, pagaba o seu, pagábamos todos o seu tal, e os cartéis íamos pagar os nosos cartos e tal, e logo pouco a pouco, na medida en que vas conseguindo ocupar espazo social e visibilidade social, o propio poder político non é que te secuestre, que antes tamén intenta secuestrarte, pero polo menos di, bueno, estos hai que estar tamén con eles. Entón, na medida en que nós, con proxectos como os que nos que estamos e outros que pode haber, podamos seguir avanzando, podemos agocharnos e agardar a que pasen as bombas, pero logo para volver a resurdir na trincheira non estamos mortos e avanzamos, porque a realidade social cualitativa, non cuantitativa, desde logo non imos poder, cos emigrantes pasa un pouco como ca lingua galega, cuantitativamente non podemos aspirar neste momento a ter os inmigrantes que tiñan os nosos avós ou bisavós, entre outras cosas porque eran os inmigrantes da fame que marchaban daqui de toda Europa desesperados, non? Pero hoxe hai unha base cualitativa formada, dotada de recursos, con capacidade de decisión mesmo en instancias económicas, universitarias, sociais, políticas, nas sociedades. Estou falando de México, por exemplo, ou estou falando de Brasil, ou estou falando de Argentina, do que eu coñezo. O caso de Cuba é un caso, pero Cuba tamén se transformará. E ali, cando Cuba empece a ofrecer posibilidades de actuación, o que temos é que estar ali. E eu creo que nese aspecto non son pesimistas e seguimos con esta filosofía.
porque tampouco vamos a cambiar o mundo en 2 días. Home, pero en 3 meses... Venga, anos. Bueno, máis intervencións. Tamén non sei tanto optimismo como Víctor, pois... Ainda mellor. De optimismo. Que seguro María Rosa coñece o traballo de Rui Farías, está a traballar unhas miñas fillas ali, está facendo unha cousa fermosísimas, como dicimos nós no Río da Plata, a pulmón, descenso quere dicir sen ningún tipo de axuda económica institucional, que é unha reportaxe, unha documental que non se sabe moi ben en que vai derivar, pero está entrevistando a todas as mulleres vivas da primeira xeración, as galegas da primeira xeración. De feito, outro día contaba a miña filla que foi ver a unha muller que tiña 103 anos en Lanús. Bueno, estamos vivos e vivas. Bueno, sí, moderadamente. Con permiso, no, simplemente, Víctor, facer e ter constancia, eu creo que Claro, é claro. Bueno, é un clavo de todas É o máis as cosas. difícil, Claro, o difícil é ter constancia, pero... Sí. Máis intervencións ou quitamos todos pasando calor? Ben, eu quizás isto tamén pechar un pouco esta frutífera mesa redonda, este bulideiro de ideas, recuncando sobre temas que xa temos tratado, penso, nesta tribuna, xa varias veces, tamén a cuestión da cidadanía, do voto exterior, como sempre a necesidade de unha política exterior galega o que poña Galicia no mundo, tendo como piar, ademais da súa entidade diaspórica. Eu, recuncando tamén outros argumentos que se expuxeron aquí, nomeadamente nos de Víctor, tamén querería engadir un par de cousas que creo que tamén resumo un pouco todo o que estamos a debater aquí. En primeiro lugar, que temos que traballar con material que temos. É dicir, partirmos dunha posición realista e para precisamente podermos avanzar temos que saber con que contamos. Entón, o que non podemos é non contamos con mecenas, pero esos mecenas prefiren investir os cartos noutras finalidades ou dar nomes propios de empresas ou simplemente non tienen sensibilización cara a estes temas. Contamos cas colectividades que contamos, pero non confundamos, ollo, as colectividades, as súas institucións, o que son os galegos e a idea da Galiza territorial e diaspórica, que, ao segundo, é unha realidade cada vez máis ampla, en parte porque xa non precisa ir a institucións, porque se relaciona por Facebook, por internet. Eu, 5 anos, pasei un Múnich, do 2002-2017, e exercín tamén pelíger étnico por Facebook, simplemente. Montamos un grupo de galegos en Múnich, pasámoslo moi ben, pero era un tipo de galegos totalmente diferente do que fora a inmigración tradicional. Pero o que tamén temos que pensar, tanto os galegos de aquí a hora de forxar unha estrategia exterior, como os galegos de acolá, de decir, os da diáspora, galegos e galegas da diáspora, non vou dicir galegues, como se diría agora no Río da Plata, non? Que lles ofrecemos? Entón, eu penso que o problema vai un pouco máis alá de quen goberna aquí e quen goberna ali, non? Dos produtos que de unha sigla determinada, se peronismo ou se macrismo. Quería entrar nesta cuestión, pero se esquecín porque levo tempo sen ir, que en Argentina mentar a palabra peronismo e enfrontarse a raios e lóstregos, en un sentido ou noutro. Eu creo que a cuestión vai máis alá de quen goberna, de que se saben os cartos se poden asignar millor, que sí, os recursos poden asignar millor, tamén no caso de Bos Aires. Podo che dar unha resposta aos problemas da Cátedra Galiza San Martín, pasaría por unha asignación máis eficaz de recursos. Non hai ninguna. Sí que hai, pero digo en petit comité. Eu penso que vai máis alá dunhas siglas determinadas. Penso que vai máis alá de que haxa unha vontade de país. Eu cuestión unha vontade de cultura. A ver, mesmo aqueles que non están no poder, por lo menos, cando falan da Galicia exterior, a súa idea do que é a diáspora, a súa idea da emigración, a idea decimonónica.
unha idea como moito do século XX, os anos 60 do século XX. É dicir, a emigración foi un desastre, foi unha mágoa para este país, é un símbolo do seu atraso. Por tanto, é unha páxina que é mellor pechar. No fondo, é molesta. Esta idea está moi viva, e mesmo está moi viva na actualidade. E o que temos que ofrecémola aquí en cenáculos, pero o que lle temos que dar máis forza e máis vida é esa idea dunha identidade diaspórica a ese lugar, como dixeches, María Rosa, ese territorio extraterritorial, unha idea que gostei moito, non? A idea de que Galicia non son nin 4 nin 5 provincias. Galicia é unha realidade global. Allí onde vive un galego, vive Galicia. Un galego con consciencia de querer ser galego. E, por tanto, que esa idea que temos que vender, a idea das redes, a idea da captación de recursos, pero que, sobre todo, se Galicia pode subsistir no mundo da cultura galega, será como creatividade. Antes falábamos, antes de comezar, de series, de Netflix, e do vos que son os dinamarqueses e os finlandeses facendo series de ficción. E cando vivía na Alemanha, sempre na Alemanha había todo un debate, porque os dinamarqueses, que son 4, e teñen 10 actores, que ves 3 series e xa coñeces a todos os actores, porque non hai máis. Por que son quen de facer en series tan boas? Claro, unha cuestión de creatividade. É dicir, nós temos potencial aquí para facer algo semellante no eido do audiovisual, no eido da literatura. Sí, pero hai que, digámoslo así, hai que investir, digamos, creatividade, hai que investir e máis e máis sí. Pasta, pero non é só cuestión de pasta. Tamén é como se gasta esa pasta. A ver, falamos de que tocas un capítulo de Fariña fronte a un capítulo de a serie producida aquí. Xa, pero voltamos a ver, este falamos de cuestión de traducción política editorial. Ben, pero que digamos, que lle podemos ofrecer dende a cultura galega que teña valor universal a un lector en Bos Aires? Claro, e aquí moitas veces pecamos de rémoras, de vellos en un lado e no outro. A ver, eu teño aquí, por exemplo, algo me chamou moita atención, tanto na belísima peza literaria coa que nos obsequiou Mirta, baseada nos seus recordos, baseada nas súas vivencias familiares, como tamén no que expuxo María Rosa. Eu apuntei que as dúas falaban de lobos que ouveaban. Eu apuntei que as dúas falaban dun mundo pseudomáxico, asociado co rural, que isto na Galicia que non existe. Eu non sei se os lobos ouveaban en Boiro, se ouveaban en Valei. É posible que sí. Os lobos hai moito tempo que se extinguiron en moitos sitios, pero igual, é dicir, o que conta esa imaxe que Galicia é unha sorte de señaldade de tempos pasados e premodernos. E esa idea, moitas veces, cando se vende, cando se exporta, se está recuncando. E non, o que temos que vender que Galicia, a Ponte de Rande, o Museo de Arte Contemporánea, son industrias, son empresas, son creadores, son diseñadores, pero é creatividade e modernidade. E que, mentre sigamos presos desa idea que moitas veces aniña nas conciencias de que Galicia pode ser aquilo, aquela Galicia de que se foron os nosos avós e bisavós, pois non, temos que ofrecer outra imaxe, unha Galicia que ademais sexa quen de interactuar coas novas xeracións, as novas inquedanzas. E isto é volver, a fin de contas, e isto é volver aquilo que dicían os vellos galeguistas, de Galicia célula de universalidade, ou somos célula de universalidade, ou desaparecemos. Isto vai, do meu ponto de vista, máis alá de que gobernan estes, porque se gobernan aqueles, aseguro que a súa visión da diáspora é 3/4 do mesmo. 3/4 do mesmo. É dicir, o discurso do saudosismo morriñento, como chamo eu, aí un pode ver como os extremos se tocan. E precisamente tamén dos parlamentos das nosas convidadas eu extraín tamén algunhas ideas. Primeiro, que con vosos parlamentos digo, bueno, pecho chiringuito son me adico máis a escribir sobre historia de migración, porque vos o dicides moito millón. Todo o que nos chamamos en barallete, cadeas migratorias, tradicións de mobilidade, lugares de sociabilidade dos emigrantes, taxas de endogamia, son dixeches, pois o avó que se coñece nun baile. Bueno, esa idea, pois o emigrante que funda outra familia ali, bueno, eso era moi normal, non digo estivese ben, pero simplemente era moi normal. Acontecía con moita frecuencia.
Tamén é certo que algúns emigrantes voltaban e deixaban 2 fillos e cando volvían había 4. Eso, había que, se non aceptaban, pois eran considerados raros na aldea. É dicir, bueno, hai que enrollarse, que as veces pasan estas cousas, iso tamén hai que verlo. O do corazón partido, pero eu quedei, digamos, con esa idea de que, no fondo, ninguna das dúas tedes 8 apelidos galegos. É dicir, todas tedes, nun caso máis que noutro. Pero, no caso de Mirta, pues resulta que quen mandaba era o asturiano. Bueno, os asturianos teñen moito carácter coñecido, non? Despois en escola asturiana, sen embargo, pues sentes as túas raíces galegas tamén, non? No caso de María Rosa, pues está o pai galego, nai madrileña, castelá, bueno, con diversas orixes, pero quizáis unha maior vinculación co pai. A mí me gustoume eso de que precisamente pues, se falaba dun mundo máxico. Non sei se sabemos aquilo que dicían Torrente Ballester, de que non precisaba, como García Márquez, inventarse un mundo máxico, porque para ele o mundo máxico era da súa infancia. Entón, que o realismo máxico, de algún xeito, pois estaba no seu mundo de vivencias. Pero, en todo caso, o que quero é que para vos tamén a galeguidade non é algo imposto, non un destino étnico inexcusable. Tamén é unha elección, unha escolla. Motivada, pois, moitas veces, porque cun avó te tratabas mellor que co outro, porque non sei, xa sabemos, igual é freudiano, pois as nenas co pai se metían máis relación e os nenos coa nai, non? Pero, bueno, hai que citar a Freud, non? Falando da Argentina. Pode que algo disto haxa, pero que en todo caso, que moitas veces a receita, pois que a un lle gustaba máis era galega, bueno, pois o mellor porque era a boa que te cuidaba cando volvías de escola, entón, era a que cocción que a ti te gustaba. Eu sempre me acordo dunha persoa das Federacións Sociais Galegas, que morreu aí non moito, Dinora, que era alemana, tiña 3 avós alemáns e un avó galego de bandeira. E, sen embargo, o avó, é dicir, a súa identidade era galega, ademais de uruguaya, que era no seu caso. É dicir, escolleu ser galega. Entón, teníamos esta conta tamén, que nos movemos nun mundo de identidades fluidas, híbridas, dobres, e que tamén non temos que vender un produto pechado, é un produto aberto a coexistencia con moitas outras identidades capaz de atraer. Porque, a fin de contas, se trata disso, que se sexa capaz de atraer. Da mesma maneira que haberá moitos galegos con 3 apelidos galegos, un apelido armenio, e con mellor prefine ser armenios. Pero, que lles pasa a moitos armenios, dos colexios armenios de Bos Aires, cando os levan de excursión a Armenia de hoxe? Que se encontran con que Armenia de hoxe non ten nada a ver coa Armenia de que lles falaban na súa infancia, moi marcada pola diáspora, polo xenocidio armenio, etc. Non é ese o noso caso, pero o que temos que procurar é que o que se lles conta na casa cada vez máis, a imaxe de Galicia que les reciben, sexa parecida, a Galicia que sexa unha imaxe positiva, que nos experimente tamén ese desencontro. Pero, bueno, se con isto chegaremos a algures ou non, polo menos tentaremos. Sigamos avanzando pasillo a pasillo. Ademais, pois diría que empezamos aquí. Moitas grazas a nosas convidadas, os asistentes.